buenas tardes, bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy vamos a entrevistar al candidato a la alcaldía por parte del BNG de Ares para las próximas elecciones municipales. Emilio Mesías nos acompaña para hablar cómo está la situación de Ares y cómo ven ese futuro. Muy buenas tardes, Emilio. Muy buenas tardes. ¿Cómo afronta esta nueva etapa? ¿Con fuerzas? Sí, bueno, seguimos con forzas, non? Xa levamos un proxecto de anos, a 2 mandatos completos e, bueno, seguimos aí con esa forza que ten a organización en levar adiante pois todas esas propostas que nos entendemos que son as que necesita o Concello de Ares. A día de hoy, como ve Ares, a grandes rasgos? Hai dúas situacións, unha pode ser a situación interna que se divisa no día a día do Concello de Ares, no que é a xestión, no que son os proxectos, que se divisa certo cansancio, non? Certo fin de ciclo, e hai unha situación tamén, unha visión esperanzadora fora, non? Que a xente pois demanda que haxa un cambio, e estamos nesas. ¿Qué opina del gobierno actual? Bueno, encabezado por Julio. Sí, como dicía antes, pois se divisa certo cansancio, certo fin de ciclo, fin de ideas, digamos que os temas pois son reincidentes e non se ve algo que poida aportar unha sensación de esperanza aos novos retos que se pode plantexar no Concello de Ares. ¿Cómo describiría la gestión de este tripartito en estos últimos años de gobierno? Básicamente é unha xestión continuista ao respecto xa dende hai 10 anos que podemos situar cando o mandato de Julio Iglesias empezou a rodar, non? Eu creo que hai dinámicas que se van repetindo e non houbo grandes cambios ao respecto desas novidades na entrada en goberno. De feito, estamos pois con as mesmas evolucionando da mesma maneira que antes de entrar estes dous novos partidos ao goberno. Durante estos 6 meses que queda ahora para las elecciones municipales, ¿cuál va a ser la labor por parte del BNG? Bueno, dende a organización sempre plantexamos o traballo político ao respecto do día a día no Concello, das demandas da propia veciñanza e despois, como ti ben decías, cerca da data electoral, pois hai unhas dinámicas que hai que cumplir, como son pois decidir quen vai encabezar o proxecto, un proxecto que está consolidado, porque xa é un proxecto de moitos anos que leva a organización, decidir que persoas son as que poden levar adiante ese traballo e tamén cal vai ser o programa electoral. Estamos agora mesmo neses 2 puntos, non? Na configuración da candidatura de homes e mulleres que van a conformar esa candidatura e tamén por outra parte cal vai ser o programa electoral que vamos a presentar, que en realidade é a nosa carta de presentación para que os veciños e veciñas saiban que é o que van a votar. ¿Cómo describirías la labor del BNG en estos últimos 3 años? Foi unha labor, digamos, que insistente nos temas. Houve temas moi importantes, de grande calado, que se tiveron que resolver nestes anos e o BNG pois, estivemos aí, non? Con as nosas propostas. Por exemplo, o tema do plan urbanismo, non? Que era un tema moi importante. Pois aí estivo o BNG facendo as nosas propostas. No resto dos temas, pois igual, sempre plantexando alternativas naquelas situacións que nos entendíamos que poderían mellorar, non? Esa foi, desde a nosa postura, a nosa acción, non? Desgraciadamente, a acción do goberno non foi positiva para nós, xa que nunca tiveron en conta as nosas propostas, non? ¿Cuáles crees que son los principales problemas con los que se enfrenta Ares ahora mismo? O principal problema é definir cal é o futuro de Concello, non? Definir cales son as necesidades e como se poden solventar esas necesidades. Ese proxecto tiña que ser definido nunha parte moi importante a través do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Eso mismo le quería preguntar. Pero lamentablemente consideramos que non se van a solucionar porque non hai unha definición concreta de a onde se quere chegar con este Plan Xeral de Ordenación Municipal. Mais ben o que fixo o goberno logo de moitísimos anos de retraso, porque xa digo,
o goberno de Julio Iglesias empezou pois, no 2007, 2008, tardaron 10 anos aínda en botar para adiante o plan, que aínda non temos a aprobación definitiva, pero quero dicir que non houve un plantexamento claro ao respecto de que pretendemos. O sea, que pretendemos? Que pretende Ares? Ser un concello turístico, ser un concello que oferta servizos, ser un concello cidade dormitorio da cidade, por exemplo, de Ferrol? Cal é o plantexamento? Que é o que se lle pretende dar á xente que vai a vivir a Ares? Que alicientes se lle dan? Que servicios se lle dan? Bueno, pois todos estes parámetros que se deben ter en conta a hora de organizar un plan xeral de ordenación municipal non se tiveron en conta. E o único que se fixo foi, digamos que legalizar unhas normas para que entrasen en vigor e que non houve ese baleiro legal ao respecto da urbanización. ¿Qué va a pasar finalmente con este plan? 10 años sin poderse llevar a cabo, ahora problemas que parece que no marcha, terminará saliendo adelante? Bueno, a pretensión do goberno, e foi o que nos contestou no último pleno, foi que para o ano que ven, a principios do ano que ven, teña xa a aprobación definitiva, non? Faltalle, pois creo que teñen aí algún problema con costas que están xa tramitando e teñen que despois remitilo á Xunta de Galiza, que quen lle ten que dar a aprobación definitiva, porque recordemos que a aprobación inicial levouse a cabo en decembro do ano pasado, hai un ano, non? O sea, entonces as pretensións do goberno son esas, nos esperemos que non ralenticen o tema, porque aínda que o plan xeral de ordenación municipal non era o plan que nos entendíamos que debería ser, pois entendemos que sí, que unha vez que les o poñen en marcha deben rematalo canto antes. Otro de los temas que se llevaron a cabo fue vuestra propuesta, la de los nacionalistas, de destinar el Plan Único de la Diputación, el POS-Plus 2019, a la ampliación del CPI As Mirandas. Una propuesta que parece que no gustó a todos los grupos, ¿no es así? Sí, efectivamente, nos presentamos esa proposta. Nos hai moitos anos que levamos detrás da ampliación do CPI, porque é necesario, non? É necesario porque levan xa moitos anos nunhas aulas provisionais, que son, ao fin e ao cabo, uns barracos de obra, e non se lle dou para diante a esa ampliación. Nos advertimos no ano 2012, cando se asinou un convenio entre o Concello, a Deputación da Coruña e a Xunta de Galiza, que era un convenio para non levar adiante. Era un convenio, digamos, que para tranquilizar a comunidade educativa de que se iba a facer algo cando en realidade non se iba a facer nada. E por que non se iba a facer nada? Porque a solución que plantexaba ese convenio era unha cuestión que non gustaba nin a comunidade educativa nin o resto dos grupos na oposición, que pasaba por trasladar a pista polideportiva a unha finca da parte superior e aí facer a ampliación. Por que esa situación non gusta? Porque no CPI de Ares conviven 3 niveis distintos, que son educación infantil, educación primaria e educación secundaria. Cada unha delas con a súa organización, os seus horarios e os seus recreos. E, polo tanto, era situar nunha parte moi pequena coordinar todas esas 3 etapas educativas que o equipo directivo lóxicamente non veía para nada ben, e ademais eso supoñía tamén tirar unha pista que se fixo pois con diñeiro público para montar outra arriba, cando a de arriba non iba a ser do mesmo tamaño que a de abaixo. O sea, era unha situación que non gustaba a ninguén, non? Solo lle gustaba ao equipo de goberno, e por eso pois asinaron ese convenio que, xa digo, ao final nos tiñamos razón, era un convenio para non facer nada, e agora parece ser que hai que esperar a que este o plan novo para facer a ampliación que todos desexamos. O sea, cal é o problema? Pois o problema é que este plan único da Deputación destina unha cantidade aos concellos da provincia, e con esas cantidades pois hai que facer unhas obras. O gran problema é que o concello non ten como prioridade a ampliación do CPI, non? Prefire facer outras cousas, e ademais está obrigado a darlle ás entidades crediticias, a Bankia neste caso, pois unha cantidade importante para pagar unha débeda que o mesmo goberno creou. O sea, que estamos privándonos de inversións porque hai que saldar unha débeda, non?
A desculpa do goberno, primeiro era que non se podía levar a cabo ese proxecto, finalmente, bueno, sacou outro coello da chisteira dicindo que non era posible mentras non este aprobado o Plan Xeral de Ordenación Municipal, pero nós o que nos preguntamos é si isto vai ser para o ano 2019 e se prevé que o plan aprobación definitiva este antes de marzo ou abril, queda o resto do ano para plantexar esa obra. Co cal, a nós nos sitúa nunha incógnita. Primeiro, o que está claro é que non ven como prioritario destinar a ampliación do CPI e consideramos que igual nin tan só ven prioritario aprobar ese plan xeral de ordenación municipal antes das municipais, debido a que lles causou bastante contestación por parte da veciñanza. Por outro lado, son esas obras que se están haciendo en la carretera que va de Ares-Chanteiro. ¿Qué opina de las obras? Bueno, esas son o conto de nunca acabar e ademais con reiteradas mentiras e reiteradas, bueno, botar balóns fora, non? Hai pouco o presidente da Diputación visitou tamén as obras nunha escena que a nos parecía propia pois dunha película española dos anos 60, non? Onde ese día houbo máis traballadores que nunca para facerse a foto e parece ser que a cousa iba rápido. Nesa mesma visita o presidente da Diputación decía que a estrada de Chanteiro iba a estar rematada antes de ano, non? Bueno, ainda quedan 20 días para que remate o ano, pero nos non vemos trazas de que vaya a ser posible que se remate a obra. O principal, a obra se está realizando porque houbo un traballo moi importante por parte da veciñanza e hai que decirlo tamén apoiado pola nosa formación política que estivo moi encima nesa demanda da estrada de Chanteiro e nós esperemos que se remate canto antes e non esquecemos que aínda queda unha segunda fase da cal tamén se comprometeu o presidente da Diputación a que este ano iba a estar botada a andar e aínda tampouco hai nada. Ya hemos hablado de algunos temas que seguramente estén dentro de ese programa que llevarán para esas elecciones municipales, un programa que, como comentaba, lleva ya años trabajando en él. Cuéntenos, ¿cuáles son los pilares fundamentales de este programa? Bueno, os pilares céntranse nos problemas que nos vemos, non? Entón, hai un problema económico, evidentemente, non? Porque estamos pagando unha débeda que foi creada por un goberno concreto. Para isto hai que entender como foi cal foi o motivo da débeda, non? O motivo da débeda foi cando empezou a gobernar o Partido Socialista, o que houve é unha previsión errónea do que iban ser os ingresos nos orzamentos e, polo tanto, sabendo que teñen que estar nivelados orzamentos e gastos, os gastos estaban ao estar os ingresos inflados, os gastos pois se puxeron a ese nivel. Cal é o problema? Non se recadaron eses ingresos, pero si se fixo ese gasto, co cal se foi creando unha cantidade moi importante de débeda, non? Débedas que non se iban pagando e que se iban deixando nos quixos, non? Bueno, isto foi todo durante os primeiros 4 anos de mandato, até que ano 2012 o goberno, tras a crise importante do sector, sobre todo da construción, e de que moitas empresas tiñan débedas, o sea, os concellos tiñan moitas débedas con esas empresas, o goberno español sacou adiante un plan, era un plan para un préstamo de pago a proveedores, onde os concellos e as administracións tiñan que sacar todas esas facturas que teñen impagadas dos últimos 4 anos porque non valían as anteriores, dos últimos 4 anos, e a partir de aí se lle concedía un préstamo, non? Bueno, pois aí foi onde descubriu o Concello cal foi a cantidade que se debía e para que houvese ese préstamo o goberno poñía unhas condicións e esas condicións era de que maneira me vas a pagar este préstamo. E aí foi onde o Concello de Ares, en vez de resolver e decidir que non paguen os veciños, porque a veciñanza non foi a que causou a débeda, senón que foi a nosa propia xestión, o que tiña que decir era, bueno, miremos a ver a plantilla de personal que eles ampliaron. Eles chegaron a ter hasta 5 asesores, non? O sea, unha cousa impensable nun concello como Ares. Entonces cargaron ao final
para que fose a veciñanza, de maneira que os impostos aos veciños e veciñas de Ares, eles o saben porque teñen os recibos, non? A subida foi enorme, non? E se pode comprobar moi ben nas gráficas o que se pagaba hai 10 anos, pois no imposto do IBE, no imposto de vehículos de tracción mecánica, mesma no suministro de auga, no alcantarillado, o que se pagaba no 2008, cando empezou o goberno do PSOE, e o que se pagaba agora 10 anos despois, non? Unha cantidade brutal de subida, que ademais non é consecuente con os servizos que se nos ten prestados, non? Bueno, pois así, comprobando como esa subida grande de impostos, se entende como tamén se vai baixando a débeda, co cal a débeda ao final la estamos pagando os veciños e veciñas. E decía antes que non se corresponde o que estamos a pagar de imposto, esa suba de impostos, que nós estamos de acordo en que haxa que pagar impostos, pero entendemos que os impostos teñen que ir en relación con o servizo que se presta. Si sube o recibo da auga, o que non pode ser é que no verano a xente este sin auga, este sin presión de auga na casa, como pasou este verano, un problema estrutural. Si sube o recibo do que vulgarmente se chama o rodaxe, os coches, o que non se pode ter é os camiños peor que hai 10 anos, que non haxa un plan de mantemento de camiños, non? E así poderíamos continuar con todos os impostos que estamos pagando e que, xa digo, non van en relación con os servizos que se nos están prestando. Por otro lado, en septiembre publicaron un boletín extraordinario en el que decían que lo utilizaban uno de los objetivos para salir del paso de las continuas manipulaciones y falsedades que se trasladaban a los vecinos por parte del gobierno municipal. Sí. Bueno, isto é un continuo, desgraciadamente vivimos unha situación diaria no que é o día a día do pleno, do que é o traballo institucional, máis de concello, máis de dentro, bueno, que xa a veces xa nos satura, non? E referido ás mentiras que se contan e ás manipulacións tamén que se contan, non? Un exemplo claro, unha das mentiras foi aínda a semana pasada, non? A pregunta, ademais, non foi unha pregunta do noso grupo, senón que foi unha pregunta do outro grupo da oposición ao respecto de si o Concello, porque o Concello, para facer esa obra que decíamos antes do CPI, da ampliación do CPI, ten que poñer a disposición da Xunta os terrenos, pero ese terreno xa con os suministros que son necesarios, son auga, luz, alcantarillado, o vial de acceso e todo iso, non? Bueno, pois este grupo preguntoulle si xa o Concello lle transmitira á Xunta de Galiza esa parcela xa para poder edificar, e o alcalde lle dixo que sí, unha cousa increíble, non? Bueno, pois esas mentiras e manipulacións que nós temos que sufrir día a día, cando as fai públicas e as escribe e as pon nas redes sociais, pois ás veces non nos queda máis remedio que sair ao paso, non? E precisamente nese boletín foi sair a paso dunhas acusacións e unhas manipulacións que non eran certas e que ademais o que intentan é trampear a situación e intentar que estes son os malos, non? E nós, desde logo, temos un traballo coherente, serio e riguroso que o vamos a seguir mantendo, pero nos obliga tamén a ter que sair ao paso diso, porque a xente ten que estar informada. Logo, cada quen que saque as súas propias conclusións, porque, lóxicamente, as cuestións políticas e de prioridades non teñen por que gustar a todo o mundo. Pero o que é importante é que a xente teña unha visión real das cousas, de por que pasan as cousas, para que logo libremente decidan que é o que prefiren, non? Desde el BNG, ¿qué retos han puesto para esas elecciones municipales? Bueno, nós o que pretendemos é continuar con ese respaldo que fomos tendo nestas últimas eleccións. Nos subimos no que foi a representación, levamos moito tempo con 2 concelleiros, subimos a 3, e o que pretendemos é que a xente siga dando esa confianza a un proxecto que está moi concretado no que é un planeamento que chamamos o programa electoral, e tamén nun día a día de seguimento dos temas que son importantes e do que vai xurdindo, non? Porque moitas das veces o programa electoral está pensado nun determinado contexto do momento, pero van xurdindo cousas e hai que resolvelas. Bueno, pois nós creo que a veciñanza agradece que estemos encima desas
esas cuestións que son importantes e moitas veces son urxentes, e iso é o que nos dá pois esa confianza que nos agradecemos da xente e que nos esperamos non decepcionar. ¿Qué opina de las coaliciones a la hora de formar un gobierno? Bueno, as coalicións son necesarias cando non hai maioría absoluta, porque tal e como está o noso sistema democrático, goberna quen ten a maioría absoluta. E se non hai maioría absoluta, pois hai que conseguir unha maioría absoluta. E iso moitas veces non se entende, porque a xente o que pensa é que nós, cando vamos a votar, que votamos ao alcalde, e iso non é certo. Por iso nós incidimos moito de que nós o que se vota é aos representantes políticos, que van a conformar un pleno, e se nese pleno non hai unha maioría absoluta dunha determinada opción, ese pleno é quen ten que escoller o alcalde. Eso é moi importante, se pasa moitas veces por alto, pero é unha das cousas que definen e que distinguen outros sistemas onde hai unha segunda quenda, unha segunda volta, non? Se non hai maioría, pois na segunda volta quedan eliminados e se escollen tal. Eso non pasa. Escollemos unhos representantes e esos son os que van eses representantes son os que van a escoller ao alcalde. Cal é o problema? Pois o problema é cando esas coalicións non se forman en base a un programa. Quero dicir, lóxicamente, cada organización que se presenta, cada partido que se conforma despois, ten un programa e o que quere levar a cabo. Si a hora de negociar non se negocia en base ao programa, o sea, eu teño isto, ti tes isto, vamos a poñer en conxunto, a ver que ti me das, que eu te podo dar, que ti me podes quitar, que eu podo quitar. Eso ten unha lógica, porque o que se fai é xuntar esforzos, xuntar ideas e xuntar programas. Cal é o gran problema? Pois o gran problema é que as coalicións que se fixeron en Ares, o PSOE e NAL en primeira instancia e despois PSOE e NAL e Son de Ares, non tiveron en conta eses programas. De feito, o que máis se lle achaca ao último que se incorporou a esta coalición, que foi Son de Ares, é precisamente que non fixese nada do que levou no seu programa electoral, o sea, que fixera todo o contrario ao que se levou no seu programa electoral, e que aínda encima non defende a súa postura porque non fala nos plenos. O sea, nos plenos só fala o alcalde, non hai a opinión nin do Grupo Socialista, nin do portavoz do Grupo Socialista, nin do portavoz de NAL, nin do portavoz de Son de Ares. Eso é o que a xente, a que a xente máis lle chirría. Por qué? Pois porque é unha coalición baseada en intereses persoais e non nunha formación dun programa de goberno. Con respecto al equipo en el que estaba comentando que están creando, ¿va a haber renovación? ¿Qué tiene que tener un buen equipo? Nos buscamos sempre que haxa xente ilusionada e con ganas. Até o de agora o conseguimos, non? É moi difícil plantexar unha candidatura porque, claro, meterse en política implica pois certa dedicación, non? A día de hoxe tamén hai que recoñecelo, a política non é que este moi ben vista, pero sí que agradece a xente o labor que estamos facendo nos na política. E de feito moita xente pois gustaríalle participar, pero hai uns condicionamentos pois que non poden ser que leven a cabo, non? Pois temas de índole laboral, sobre todo, familiar tamén, bueno, ou outras cuestións, non? Aínda así, na nosa candidatura pois vai unha variedade de xente, non? Unha variedade de xente que representa de algunha maneira cal é a realidade de Ares, pois diversificación en canto ás ocupacións e ás profesións da xente, bueno, homes mulleres, esa paridade de homes mulleres e esa representación tamén das parroquias, non? Porque nos damos voz ás parroquias. A partir dai, pois hai que conxugar toda unha historia e xa sabes que as listas pois é un vertical, non? E entonces pois ás veces pois cada quen pois terá que ir nun posto que dependendo de como son as circunstancias. Nos sempre integramos xente que non é da organización, digamos que non son militantes, non lles queremos tampouco chamar independentes, porque unha vez que te presentas a traballar nun programa, colaboras nese programa e o queres levar a cabo, xa non eres independente, ti apostas por ese programa, non? Polo tanto, supoño que desta vez a organización decidirá tamén ter en conta eses factores que antes decía e incorporar nova xente.
Para finalizar esta entrevista ya, ¿por qué el BNG debe de estar en el gobierno? O BNG ten que estar no goberno porque ten ideas frescas, ten un traballo moi concreto e un análise de por que funcionou mal a economía, de por que funcionaron mal as políticas ao respecto dos servicios e das infraestructuras, non? Foi unha cousa das que antes non comentamos, pero nestes últimos anos fixéronse obras, non se lle pode negar ao alcalde que fixese obra. O gran problema é cando esas obras se fan e non sirven absolutamente para nada, como foi o da cidade deportiva que está totalmente abandonada. Diñeiro público que se invertiu para que non se utilice. O picadero de Montefaro, diñeiro público que se invertiu para que este todo abandonado, non? E por que eso? Porque precisamente o que decía antes, non hai unha dirección de cales son as necesidades e como poder resolvelas, non? Eso crea ademais un gasto, porque hai que manter todo isto, o que fai que non se saia desa roda. Bueno, o BNG ten, como decía antes, unha análise de cales son as necesidades que precisa os servizos que precisan os veciños e as veciñas e ademais sabe como poder facelo. E ademais temos a ilusión e temos a fortaleza de ideas novas. Pues con este mensaje nos quedamos. Emilio Mesías, gracias por venir a Espacio Abierto. Muchas gracias a vos. Y gracias a ustedes. Ya saben que nos pueden seguir a través de nuestra página web www.tvferrol.es. También nos podrán encontrar en las redes sociales o en el propio canal de YouTube. Que tengan muy buena tarde.